Boa tarde. Bem-vindos a este espaço dedicado à doutrina secreta, que é a grande obra de Helena Petrovna Blavatsky. Vou começar por fazer um esclarecimento, porque no último podcast eu referi que hoje iríamos falar sobre a serpente, o crocodilo e a árvore. Tornaria uma conversa muito longa e nós optámos por falar só sobre a serpente. E outro dia falamos E outro do dia crocodilo falamos e outro outros. da árvore. É isso. Portanto, já deram conta, tenho comigo o professor José Carlos Fernandes, que é o diretor da Nova Acrópole de Portugal, e é ele que nos ajuda a entender todos estes temas. Obrigado, professor, pela disponibilidade de estarmos aqui. E hoje então vamos falar sobre a serpente, e começava por referir que a serpente é um dos símbolos mais antigos e penso que tem associado a alguns mitos. E então pedi ao professor para nos falar um bocadinho sobre de onde que vem, a antiguidade Pues, deste símbolo. segundo que explica Blavatsky, hay una serie de símbolos fundamentais que son transversais a todas as culturas e que ten que ver con os misterios, con as escolas de misterios, e como ela diz, é o símbolo máis que resume o cosmos inteiro. Entón, a serpente é un deles. Vamos a encontrar a serpente en todas partes como un símbolo muito importante. Y ahora vamos a ver de qué, ¿no? De conocimiento, de regeneración, da terra, que vamos a ir analizando, siguiendo un pouco os ensinamentos de HPB. ¿Algún mito que queira referir? Pues mira, voy a referir un que no era conocido na súa época, para acrescentar, más que muy importante, entre os hititas, que se llama a serpente Illuyanka. Y cuando se visita o Museo de Ankara, ahí está representado. E o deus da tempestad luta contra a serpente Illuyanka e na versão máis nova do mito, porque está a versão máis hitita antigo e depois a hitita máis un pouco máis moderno, arrebata os ollos e o corazón. Então a serpente ten que ter un fillo, ese fillo se casa con a filla da serpente e a engana a través do fillo, faz que a través da esposa dele, do fillo, pues sea convidada a una festa. Entonces, en esa festa, pues a serpente Illuyanka y a sus servidores y a sus fillos y demás, pues beben y se hacen tan grandes que después no pueden entrar. Entonces, pues apaña él a Ata, o dios da tempestad a Ata, que tenía sido vencido y derrotado no primeiro encontro, y a despedaza, a corta en pedazos. Mas o fillo dice, si a vas a matar, mátame a mí tamén, porque estaba casado con a filla da serpente. Sí. E o deus da tempestade non ten o máis mínimo problema en matar ao fillo, porque o fillo tiña sido concebido para matar a serpente. Ten idea? Agora, se traducimos, serpente é a terra, é a alma da terra, o representa todos os poderes da materia. A tempestade é arquetipo de humanidade, é o espírito que entra na materia e a va transformando. A serpente derrota ao deus da tempestade porque fica crucificado, o sea, no inicio a alma fica crucificada na materia, non ten poder nela, está simplemente como un prisionero. O fillo roba os ollos, o sea, ser crucificado significa que roba os ollos e o corazón, o sea, fica, pues eso, sin poder, no poder estar nos ollos sino corazón, simbólicamente. O fillo é a conciencia humana, o sea, a serpente é o espírito humano, mas a conciencia humana é o fillo de ele e que se casa con a filla da serpente, o sea, que está unido, é a conciencia humana que está tanto unida a ele como arquetipo espiritual como a serpente materia. Entón, claro, pues é a conciencia, mas a conciencia séntese unida tamén á materia, mas ofreces en sacrificio. O sea, nesta versão nos ofrecen, nesta versão dice, si vas a matar a serpente, mátame a mí tamén. Y es como si o arquetipo espiritual dices, tú ya cumpliste tu labor. O sea, ahora fico solo. O sea, en realidad, a conciencia tú es eu, con lo cual, aparte a tu aparte de terra serpente, ya no importa, ya se cumplió o traballo. Mas podemos falar de manas e de camamanas, non? Sí, manas e camamanas, sí, formadamente, efectivamente. Se o mito da serpente Illuyanka. Y ten muchas otras variantes, ¿no? Puede ter significados cosmogónicos, astrológicos, alquímicos, más. Creo que esa podría ser una interpretación psicológica. Interesante. Obrigada. HPB inicia este capítulo e estamos a falar do capítulo 10 do segundo volume, que é sobre a serpente, e ela inicia a dizer, citando Chateaubriand, que diz: objeto de horror ou de adoração, os homens têm à serpente
um ódio implacável ou se prostam ante o seu gênio. A mentira a chama, a prudência a reclama, a inveja leva em seu coração e a eloquência em seu caduceu. No inferno arma o chicote das fúrias, o céu, a eternidade faz dela seu símbolo. Claro, Quer dizer, na prudencia, a famosa historia de sed inocentes como pombas y astutos como serpentes, que aparece no Nuevo Testamento. O a mentira é eso, a serpente que va destruindo a verdade, va ocultando a verdade. A inveja no corazón de serpente, ¿no? También a serpente ten que ver con o instintivo no ser humano, unha das chaves, porque se facía asociación entre o estómago e o intestino. O intestino era a serpente dentro do home, era o dragón dentro do home. Como dicían os egipcios, o impulso do abismo, a necesidade do abismo, porque a alimentación, na realidad, si fose pelo intestino, querría comer sempre máis e máis e máis e máis e máis e máis. É como un pozo, como un abismo. O sea, non ten fin, sino un instinto que regule como nos animais, ¿no? Entonces, a serpente dentro do home, é o que Platón chama o ser humano racional, o león, que é o coragen, e depois alma coragen, e depois a serpente ou o dragón nel, que sería o propio intestino, que son os tres cerebros que temos, as tres mentes. Entón, aí está. Mas tamén está, como dice ese texto, a elocuencia, o sea, a fala de serpente, a capacidade de encantar, como se fose unha serpente, porque a serpente está asociada con a mente, ¿no? Con o discurso que nace da mente e se converte en palabra. E depois, o xicote das furias, aí representa as paixóns, o sea, a serpente como símbolo das paixóns desenfreadas. E por último, a eternidade faz dela o seu símbolo, ese é a serpente que morde a cauda, é Ouroboros. Ouroboros é o símbolo de eternidade, efectivamente. Mas eu quería mencionar do texto que teño aquí, cando ela diz que é un dos símbolos máis antigos tamén porque a serpente anterior, o sea, o reptil antecedeu a ave e está o mamífero. O sea, en certo modo, o reptil, que é verdade, os saurios son reptis, son un tipo de reptis, claro, que leva con pernas e os saurios se converteron en aves, o sea, o tiranosaurio se convirtió en unha galiña. máis ou menos. No, cando se ve unha galiña, quasi estás a ver un tiranosaurio. E depois, o mamífero ven depois, o sea, sería como a formas de vida máis antigas que coñecemos. Até en algunhas tradicións esotéricas se diz que as formas humanas no globo mental da Terra, cando se fala de rondas, globos, pues terían formas como de serpente, porque non necesitan membros, non hai que facer nada, simplemente hai que entender. Entón, a forma como de serpente. A vivencia como entendimiento non necesita facer, eso depois. Esa vivencia é como de serpente. É como a serpente que temos no propio corpo. A serpente que faz o cerebro más a médula espinal. O sea, ahí está a quinta esencia do ser humano. Realmente todo o demás é acrescentado. O sea, a conciencia humana está lá, realmente. Está na parte na cabeza e depois o seu corpo sería a máis en forma de serpente, porque non é recta. É um gesto. Mas aquela frase que ela falou do Chateaubriand é de uma enorme abrangência, ou seja, para mim o que me chama mais a atenção é que a serpente pode ter vários significados, não é? E o professor no seu artigo fala realmente em vários pontos que eu gostava de ver. É un resumen do que encontré, non só neste capítulo de Doctrina Secreta, mas en varios outros capítulos há ya muitos anos. Mas pronto, era bom falarmos um bocadinho sobre estes significados todos. O professor já referiu a sabedoria, a eternidade. Vamos con eles então, não? Sim, eu acho que é melhor. Sí, porque é un resumen prácticamente de todo. Ben, há moitas máis ideas. A serpente é un dos símbolos máis abrangentes de todos os que existen. Porque además é dual, pode representar tanto o luminoso como o sombrío, o ben como o mal. Vamos a ver se acaso depois. E como dice Blavatsky en Isis in Veo, dice na serpente está toda a filosofía do universo. Primeiro porque o universo inteiro era representado como unha serpente. Porque nos textos do Xian vamos a ver en Cosmogénesis como dice o universo e as 7 peles do universo.
sea, o as 7 peles da terra, o sea, que ten que, ou as 7 eternidades, son como veus, e concretamente na terra, ¿no? A terra estaba coberta dos os 7 peles, o sea, que é símbolo dos corpos globulares do universo, é símbolo do universo, é símbolo do sol, tanto do sol central espiritual como do sol material, podemos ver por aquí tamén, o sea, que abrange o mismo cosmos, e depois abrange o ser humano, abrange a conciencia, abrange a mente, quizás a chave máis importante da serpente é o símbolo da mente. O símbolo da mente ten que ver, pelo tanto, con as Manasaputras, eses personaxes que na filosofía e mitoloxía hinduista se diz que chegaron de Venus e trouxeron a xama mental da humanidade, en unha especie como de barco con forma de serpente, unha forma mental en forma de serpente. Entón, pues, e a mente, humanas, é a mente desperta, é a mente que está iluminada pela intuición. Vamos a ver entón, os puntos. Venga, vamos a ver, por exemplo, temos primeiro que é un símbolo de profundas concepções cosmogónicas, teogónicas, morais, psicológicas, fisiológicas, alquímicas, energéticas, o sea, abrange todo. E que ten moitas lecturas, e moitas veces se leen ao mesmo tempo todas para dar diferentes formas de perspectivas. Então, por exemplo, a serpente é símbolo da sabiduría. Cando se diz que da prudencia é a sabiduría. Ser cautos como serpentes e ser sabios como serpentes e estar atentos a non cometer erros, non ir máis alén da medida, é saber, é o símbolo de sabiduría. Blavatsky no volumen de Antropogénesis da Doctrina Secreta fala que cando foi o diluvio universal da queda da desusada Atlántida ou outros, porque hubo moitos, diz as serpentes que moran sob as pedras triangulares se salvaron, o salvaron no coñecimento. As serpentes que moran sob as pedras triangulares son os iniciados que construyeron toda forma piramidal. O sea, por exemplo, formas tipo Stonehenge, ou moitos dólmenes que son piramidais, os dólmenes son piramidais. Todas as construccións que aparecen, bueno, as propias pirámides, ¿no? As diferentes formas de pirámides, as montañas artificiais ou semi-artificiais, o propio, non sei, os iniciados que construíron, por exemplo, é o mismo símbolo, a propia Partenon, o Partenon da Acrópole, convergen a varios kilómetros, o sea, é unha pirámide, na realidad, estamos a ver unha parte dunha pirámide. O sea, os iniciados facen pirámides e guardan o coñecemento nestas pirámides. É unha forma na propia construción, non é un tesoro que estella material, é na propia construción. O sea, que é símbolo dos sabios, da sabiduría. E os nagas eran os mestres dos grandes sabios. O sea, se asociaba ao océano, que vivían no océano, eran serpentes, mas eran homens serpentes, na realidad. Na India, na China, o propio emperador Fuji aparece e a súa esposa aparecen con corpo de serpente. O sea, son o símbolo da sabiduría, ese é un deles. E depois temos outros símbolos, o sea, a sabiduría e da perfección e dinamismo do real. Esta tamén é unha idea que presenta HPB moito interesante. Todo o que é real se move, se desenvolve como unha serpente. Porque no espazo non hai liñas totalmente rectas. Os rayos de luz, por exemplo, cando ven do infinito, de moito longe, non siguen unha liña recta, porque van seguindo as curvas gravíticas. Entón, ven con forma de serpente, van con forma de serpente, van ondulando. O sea, o real se manifiesta como unha serpente, ainda como unha serpente que se va desenvolvendo en espiral, ¿no? E vemos moitas veces nas flores e como é algo que surge como de un botón e depois va facendo un movimento de espiral serpentina até que finalmente aparece a flor. Tamén Blavatsky nos diz que é símbolo de regeneración psíquica e de inmortalidade. Regeneración psíquica porque a serpente se renova periódicamente. O sea, dice a Pelbella. É un proceso como de morte, porque ela ten que retirarse a un buraco e non pode casar, non pode defenderse, o sea, está completamente exposta, non pode alimentarse, e aí comeza o proceso de transmutación, até que finalmente é unha especie de morte, até que finalmente deixa a Pelbella e sai con un vigor, con unas cores perfectamente limpos, con un fome. Por o tempo que este... Pois eso depende da serpente, mas pode durar. Entón, por eso é símbolo de regeneración, o sea, símbolo de renovación psicológica. Todos nos deberíamos pasar pela vida por estas fases para renovarnos.
Son dos problemas da nosa sociedade que os seus tempos son lineares. O tempo non é linear, é como unha línea. Entón, non hai elemento de regeneración. A gente ten que facer pela súa propia conta. E se pode, e se sabe. Sim. E iso tamén provoca depois unha mente moito escurecida, se non nos renovamos, non conseguimos manter a juventude interna. O sea, a idea de o poder manter a juventude interna é a través dunha renovación, e iso é facer como a serpente que se renova. E de aí vamos a inmortalidade directamente. É o símbolo da conciencia continua, como nos egipcios, cando querían representar os propios deuses que aparecen con a serpente na fronte, que é a tensao continua e o poder de vida e morte, e iso ya é a vida inmortal, porque ese ollo está a percibir a vida inmortal. Ese ollo é unha conciencia continua. E a máis, vamos a seguir, porque vamos, sí, eso primeiro, vamos uno a uno. Ese o segundo, é a alma que reencarna. O sea, a alma carece de atributos, ten poderes internos, mas non ten a expresar serían os membros. Entón, é pura, dese como se fose un rayo de luz sobre o ser humano. E encarna, asume pel, como da terra, ¿no? Como a propia serpente, que é filla da terra. Se reveste de nova pel. Tamén, semellante a isto, mas moito máis abrangente, sería o símbolo do rayo de luz emanado do divino misterio. Estos son textos todos de Blavatsky. O sea, cando va a comenzar un cosmos ou cualquier vida que se va a manifestar a isto que aparece na Biblia como fástase, ¿no? Fiat, o facto de vontade, como un rayo. Eso como esa idea da luz, do rayo de luz que emana do divino misterio foi asociado á serpente. O sea, foi simbolizado pela serpente. É Fohat. O Fohat na India, con as súas formas de moverse en zigzag ou ondulando, está asociado tamén á serpente. É o poder creador desde a mente na materia. É como cando nós queremos mover, por exemplo, este copo. Primeiro se pensa, unha imagen mental. Agora ven unha corrente eléctrica, que é a que realmente move os músculos. Esa corrente eléctrica permite pasar do invisible e abstracto, porque o pensamento permite pasar e convertir nun masao. O sea, un impulso más. Vean como va o impulso. O impulso non va de cualquier manera, o impulso va como unha serpente. Va siguiendo a forma da serpente. O sea, manifesta o mundo mental e domina a materia. A seguir vai... Que máis temos? O símbolo de eternidade. Sí. Porque cando se morde a cauda fase un círculo e é ininterrumpido, ainda que HPB diferencia en cando a serpente está a morder a cauda así, que é Ouroboros, sí, é o símbolo da eternidade, de cando está a morder así, que así faz unha cruz. Esa cruz significa a materia, e por lo tanto ya non é a luz da eternidade, é a luz psíquica, en as súas convulsores, e ao morderse se estremece, ¿no? Ese estremecimento é o estremecimento dos anéis da luz astral. O sea, representa a serpente luz astral, que en certo modo tamén faz que a conciencia humana non posa liberarse da materia porque está ela de guardia e diz, me tens que dominar a mí primeiro. Se tú queres atingir a conciencia pura, inmortalidade, o desenvolvimento dos poderes da alma, tens que vencer esa corrente de luz astral, que é como unha serpente tamén. Também refere que a serpente é símbolo do sol espiritual, sol central das tradições ocultistas e do seu corpo. En Egipto, por exemplo, aparece Ra e aparece con unha serpente que o rodea. Esa é o símbolo de... É que tamén, non sabemos se esta era a idea original, mas pensen, a chave é o movimento. Todo o que existe se move como unha serpente. O sea, como se move o ser humano? O ser humano va ondulando ligeramente, non debe ondular moito así, porque eso é de máis do casado, aquí ir o máis recto posible, mas aínda que non ondule así, ondula así. O sea, a cabeza va subindo e descendo, como unha serpente. Visto desde o seu, os deuses, o seu, que vería de nós? Vería como unha serpente que se move. O sea, unha cabeza que se va movendo, va serpenteando. Como se move o Sol? O Sol na galaxia, que va a su movimento creo que son 6 millóns de anos, alrededor do centro do grande Sol negro, o buraco negro, que é o centro da galaxia, se move serpenteando. Primeiro porque leva os planetas detrás, é como unha serpente. O sea, os planetas van girando en torno do Sol e o Sol va girando e va movéndose
y va siguiendo as ondulações gravíticas que existen evidentemente no cosmos, y a gravedad y a masa, pues, y va serpenteando para facer un círculo en torno do propio corazón da galaxia. Si no, gira además en torno a otros cuerpos que no sabemos. Pues, Como se dicen los egipcios, ¿no? Que gira en torno de Sirio. Entonces, gira en torno de Sirio, y Sirio en torno de tal, o en torno da galaxia en su conjunto, é como una serpente. E a Terra como se move? Como una serpente. A Terra é a mãe de todo o que vive, é o grande símbolo da serpente, con as súas 7 peles que representan as 7 humanidades, e se move como una serpente, o sea, deixa atrás de sí. Primeiro, a Terra se move como una serpente, porque ten a Lúa, e a Lúa faz que a súa órbita non seja exactamente elíptica ou circular, sino que sea ondulada, va ondulando, va serpenteando. E depois deixa atrás de sí unha cauda que forma como una serpente do propio vento solar. O vento solar se impacta na Terra, o escudo magnético da Terra asimila o que ten que asimilar e o resto non, e deixa unha cauda magnética que se retorce sobre sí mesma e que va movéndose como una serpente. O sea, a Terra é a señora da serpente, e todo o que existe na Terra vive e serpentea. Por isso ela é a rainha das serpentes. Mas é engraçado porque nós estamos a falar no macrocosmos, não é? Havia um macrocosmos, se formos ao micro, né, as partículas também acabam por... Sí, debe haber una forma de los electrones, o los electrones, ainda que na física cuántica ya es difícil saber o que un movimiento, mas son ondulações, ondulações cuánticas, todo que sea ondulaçado é como se fuese asociado a uma serpente. Com várias cabeças, em movimentos espasmódicos, é símbolo das faixas humanas. É a luz astral. Falamos, sim. É símbolo da grande vida una. Claro, esa é outra, a grande vida una. O sea, desce do misterio, penetra as formas que existen na mente para ir ocupando sus lugares, va serpenteando, procurando, como o que ela propia diz, a vaga de vida, por exemplo, que conforma a actual humanidade, cuando entra na Terra, segundo está versado, das estancias de Chien, entra no globo A e depois va serpenteando e faz as suas espirais e volta a A e a B e va facendo espirais. O sea, a vaga de vida, cualquier vaga de vida, va percorrendo os seus lugares no físicos só, sino as súas categorías, vamos a dizer, va preenchendo todas as súas categorías, mas o va facendo como una serpente. Y retorna sobre sí, o sea, no es lineal, sino que es como una espiral que retorna y retorna y retorna. O sea, que a grande vida también serpentea igual que a luz. O sea, a luz serpentea y a grande vida serpentea también. Y después está una serpente muy interesante, que es la serpente de los eclipses. O sea, o plano da órbita Sol-Terra, que é un plano, e o plano da órbita Lua-Terra son planos que se cruzan en unha liña. Sí. Nesa liña, cuando o Sol está nun punto desa liña e a Lua en outro, coinciden, se producen os eclipses. Entón, pues eso era representado como a serpente dos eclipses, o sea, a cabeza do dragón e a cauda do dragón, que ten moita importancia na astroloxía. Esta cabeza e cauda do dragón en Egipto é a Apap, a serpente Apap, que Ra ten que lutar continuamente contra esta serpente que é a materia primordial, é o abismo de materia. É como un abismo espiralado, ¿no? Que tenta comerse a Ra, que representa o logos espiritual, e tamén a luz. E se asocia, evidentemente, a serpente dos eclipses. O sea, a Edad Media tirou, a través, imagino que de Alexandria, tirou do concepto da cabeza do dragón, cauda do dragón, e a serpente que se come ao sol. O sea que, por un lado, a serpente é símbolo do logos, símbolo do propio logo solar, e por outro lado, no atravesado, é o símbolo da materia que tenta comerse o sol. Sí. Especialmente, como dicía o profesor Libraga, porque a serpente Apap en Egipto parece como os ciclos da materia e os ciclos do tempo, nos quais a alma se pode perder, ¿no? Mas a idea de cuando se quería expor que esos ciclos eran realmente peligrosos, eran llamados os ángulos de Apap. O sea, que cuando fase cuadrado, o sea, cuando se mueve como facendo ángulos rectos, que son los ángulos de Apap, y que eran asociados a Saturno astrológico. A cuadratura, ¿no? No solo a Saturno, sino o concepto de cuadratura. As energías nunha cuadratura están a producir unha tensao e unhas disonancias propias da materia primordial, de facto.
Também fala aqui, professor, mas também da morte e guia que acompanha os defuntos no reino invisível. Sí, é como se fosse o Agatodaimon o Cacodaimon, o sea, o a serpente boa, o a serpente má, segundo o que tú te atraíste con os tus actos, pensamentos, sentimentos, o sea, como una especie de continuidad da tua conciencia que segundo a súa natureza como una serpente te acompaña, digamos, a lugares más tenebrosos o a lugares más luminosos. Y también energía sexual, importante. Claro, toda polarización, toda vida que se manifiesta, como dice Blavatsky, o magnetismo dual que crea una materia, o fase a través de una polaridad. Esa polaridad, o que se mueve como una serpente, ¿no? O sea, a la propia electricidad entre o polo positivo y negativo se mueve como una serpente. Y a la propia energía sexual es como una serpente, ¿no? Entre dos polaridades. Para poder crear, no material, más para poder gerar más que poder crear. Oh, professor, quando falamos em serpente, pelo menos a mim, uma das imagens que me vem à ideia logo é a imagem do pecado original, que está a árvore, está a serpente de um lado e temos a Eva e Adão, cada um do seu lado. A versão bíblica da serpente. O que é que aí está a representar essa serpente? Debe ser un símbolo con muchos significados y con muchas lecturas. Antes existieron, como HPB menciona, los propios sofitas que rendían culto a serpente por tener ensinados misterios aos seres humanos. En cierto modo, faz que a alma humana saia desa pureza original, mas porque ten que percorrer necesariamente un camino de experiencias y de posa a prova. Y de conocimiento, ¿no? Conocimiento y poder, o poder, segundo a Aristide era una experiencia más luminosa, más sombría, más tú eres responsable, o sea, el ser humano es responsable. Entonces ten que percorrer ese camino, no puede mantenerse en esa infancia perpetua. No fundo, acordar a consciência. É acordar a consciência. Então, a serpente é a mente que faz acordar a consciência, efectivamente. Há uma lei, há uma rebelião contra a lei. Mas é que a lei, o estático da lei, tem que ser posto a prova por precisamente a alma que percorre a lei. Tem que interagir com esse estatismo da lei para aprender. Não basta ficar estático, não? E aí começa também, lá está a dualidade da serpente, não é? Claro, é que é representação também da tentação, da queda, do mal, da matéria, claro. Também vemos muitas vezes a serpente ligada ao simbolismo da árvore. E HPB chega mesmo a afirmar, eu não sei de onde é que li isto, mas li alguns que a árvore da vida é uma serpente que se eleva. O que é que nos pode dizer sobre isto? Pois, porque a árvore da vida é a vida percorrendo os caminhos, os seus caminhos, os caminhos necesarios para ela. Então, quando a vida percorre os caminhos, o que temos é uma árvore que se abre. O sea, a árvore da vida é a vida saiva vital, o sea, a existencia percorrendo sus caminos en todas as súas modalidades. En ese sentido, como si fuese una serpente que se va abriendo, se va elevando. O sea, toda árbore de vida sería sinónimo de una serpente, porque árbore de vida representa a alma universal que está encarnando, que está llegando a materia, que se está extendiendo até llegar a materia. Entonces, ese proceso es un proceso como de árbol invertido, o que menciona también de árbol hindú, que o Asvata, que aparece en la Bhagavad Gita, que es un árbol cuyas raíces están en Brahmano eterno, y descen, y a sus follas son los Vedas, ¿no? Finalmente, los himnos de los Vedas, y finalmente cuando tocan tierra comienza a podecerse. Y lo que debe hacer, y explica muy bien en este capítulo de Blavatsky, lo que debe hacer o iniciado es romper esa árvore. Mas por qué romper si tan belo, si tienes follas, os vedas, si é o conhecimento do universo. Mas claro, ela dice, no, mas há un momento onde o conhecimento mental, a mente debe ser dominada o destruida, entre aspas, para poder ver as coisas como son realmente e ir máis além do que está manifestado. O sea, só se pode ir máis além do manifestado quando rompe esa árbore, o nirvana, ¿no? Unha das etimoloxías de nirvana, ainda que unha delas é extinsa, a extinção do eu ilusorio, mas outra das etimoloxías é sair do bosque, o sea, é o bosque
da árvore do conhecimento, da infinidade de árvores de conhecimento e de infinidade de formas que tem que ser destruído para que entre a luz pura do Espírito. HPB refere também à obra natural Gênesis, de Gerard Mossel, eu mandei para a frente, sobre o culto das serpentes, e diz que esta é uma obra monumental de investigação e de pensamento e que é cientificamente correta, mas que não abrange todos os significados que este culto encerra. Mas um dos significados que abrange é o da serpente no plano inferior da matéria. Claro, a serpente no plano inferior da matéria é cubrir de terra, ou cubrir de lama, ou facer que entre na materia a vida. Esa sería un pouco a idea. Entón, aí é fálico, o simbolismo fálico. O sea, ten que ver con o poder gerador na materia, o poder gerador da propia materia, entre aspas, ¿no? Porque a materia non gera nada. É simple as formas que entran nela, mas as formas cando entran nela, a modo de serpente, crean más mergullando na materia e ficando prisioneiro nela, como diz na serpente Lluyanka, ¿no? A historia da serpente Lluyanka. Entón, quizás ese é o significado. E o Tao, ou a cruz, é o mesmo, é a vida crucificada. O sea, a serpente representaría, neste caso, a vida crucificada na materia. Mas é un dos significados. E eso, cuando, o explica ela neste capítulo, eso só sucede cuando a alma universal dese a partir de certo nivel. Ese certo nivel, que sería a luz astral, a partir de ese certo nivel, sente a polaridade, experimenta a polaridade que va a levar a crear na materia, e más en ese momento se va mergullando nela e se va enterrando nela. Mas eso só unha modalidade, ela dice, eso só unha parte do impulso creador que ven do ser. A partir do momento que entra na necesidade de gerar no material. Cuando entra en contacto con a materia é cando, en certo modo, a alma fica contaminada e ahora ten que purificarse e ten que facer o camiño inverso. HPB também refere Peineknight e Inman, mas apenas para nos dizer que, apesar... estava a falar da cruz e do tal. Sí, já foi o que a professora falou. Que estivemos a mencionar. Pois, sí, agora. Ela diz-nos que no princípio, quando a união dos dois, aqui estamos a falar da árvore e da serpente, dos dois constituíam um símbolo do ser imortal, a árvore e a serpente eram, portanto, imagens verdadeiramente divinas. Claro. E que foi só quando os ramos puros, foi a imagem que o professor há um bocado falou, que a imagem dos... os ramos puros da árvore tocaram o lodo terrestre do jardim do Éden, na nossa raça adamita, que a árvore se maculou com o contacto, perdendo a sua prístina pureza, e que a serpente da eternidade, o Logos nascido do céu, se degradou. Claro, se degradou porque se corrompe, se fica crucificado na materia, perde, como na serpente Lluyanka, perde os ollos, perde o corazón, agora ten que recuperar, quedando un fillo que é a consciencia. A consciencia é o fillo da alma, cando desce e toca a materia, ese fillo va a permitir ter relación con, o sea, a través de él a consciencia ten relación con o mundo ideal, mas tamén a consciencia ten relación con o mundo material. Establece o contacto entre os dois. Ela fala na serpente de 7 cabeças e da relação das 7 cabeças com a ursa menor. Pues un dos significados, ¿no? Imagino que en Egipto, porque na India está máis asociada a ursa maior con os 7 rishis, mas a serpente de 7 cabezas, sí, representa, a estela polar representa o polo espiritual do universo. Desde, evidentemente, eso va mudando con o tempo, mas en cada momento gera unha simbología propia. E en certo modo, esas 7 estrelas, que están máis perto dese polo, representarían pues, os 7 rayos, os 7 energías cósmicas, ou as 7 luces, que depois se converten nas 49 luces. É como os fogos de Agni, os fogos do Deus Ptah, que son 7 que se converten en 7 veces 7, os 7 principios da propia natureza. E son como serpentes, cada un deles é unha serpente. O sea, esas luces espirituais, cada unha delas pode representada por unha serpente. E ela também fala na Heptanomis, celeste do Egito. É a seguir, tem a ver com o cetro, não é? Eso non estaba, onde fala? Página 8.
8. Vem a seguir. Sí. Pues esto ella menciona, y no conozco mucho en este tema, ella lo que dice que Oseu se dividió en 7 partes en Egipto, correspondiente a 7 grandes constelaciones, fue una numeración en base a los 7, más después se dividió cada una de ellas en 4, y ahí se generaron 28 asociados a 28 días de la lua, que es un percurso de lo que sería toda la esfera de Oseu, y que esos 28 tienen mucha importancia en esa división en 28 en la India, por ejemplo, los asterismos lunares, o por ejemplo que la dicen en China cuando se habla de los 4 regentes, que, bueno, 4 genios o regentes, que en la India va a ser los 4 reyes do karma, ¿no? 4 regentes do karma, y que la menciona o guerrero negro, que aquí en Río Norte, o tigre blanco, o oriente, o pájaro vermelho, que sería azul, y o dragón azul, occidente. En realidad es una forma de hablar dos 4 regentes do karma, os 4 arquetipos fundamentales. Cada uno de ellos con divisas escenarias harían 28. Que fuesen como una cruz giratoria, una cruz en base a setes. O sea, los diferentes setes son os que mueven a alma do mundo. O sea, el símbolo da alma do mundo, que la cruz esvástica, representa o alma do mundo feito como por 7, como por setes. Sí, 4 setes. Sí. Eso va a hablar ella en otro lugar, va a hablar de eso. Vamos a terminar, profesor. Que Sebek Cronos, ¿no? Sebek Cronos. Sebek, es curioso, a palabra 7 o 7, Sebek, que están tan próximos que están, ¿no? Ha divisado tiempo, ¿no? Ha divisado la materia. Más idea muy interesante de que entran, ¿dónde está el texto de ella? Entran 7, eso ya en un comentario que ella menciona de Filón de Alejandría, cuando fala do Sabbat judeo, do sábado, que é o día de descanso da creación, o día da máxima plenitud, ¿no? É onde todo comienza e termina, o sea, é o éxtasis onde todo comienza e termina. É un concepto semellante ao arqué grego, é o inicio e fin, é o alfa e omega, é o éxtasis da realidad pura, onde todo comienza y todo termina. Entonces, pues, asocia ese Sabbat o ese estado con o séptimo. Es como decir que el número 7 entra en la materia, más o séptimo fica suspendido en ese estado ideal, no dese. Un poco que nos propios na Nova Acrópole estudamos cuando falamos da división septenaria y decimos que Atma, o más elevado séptimo, no dese a materia, está siempre en su propio plano ideal. Más los otros sí, los otros fican prisioneros, son como 6 pregos da roda da existencia, ¿no? Fican prisioneros más a expensas do séptimo, que está a sujetar todos eles, é a súa causa, origen, síntesis, y en cierto modo permite que todo gire, que todo se manifieste. Eles 6 son a natureza manifestada, más o séptimo permanece como mundo ideal. Y eso mencionado por Filón de Alejandría, cuando dice, cuando aquel arrasado, que é a sagrada consoante, número 7, entró na alma, o mellor no corpo vivo, dice HPB, o número 6 ficou deste modo aprisionado, así como todas as coisas mortais que o mismo número forman. Entón, o Sabbat é o número 7, entón representa o día do nacimiento do mundo. Mas ela propia explica que no mundo hebreo Sabbat no era só o día que depois ven na sexta, na ceremonia se faz na sexta, sino que Sabbat é un estado de plenitud e que por veces podía abrangir un período máis longo, sempre que simbolizase un estado de plenitud, era o estado de plenitud. O traballo ya está feito. Esta é uma última pergunta, professor. No, esa última pregunta. Ya pasamos por aquí por todos esos setes y por todos esos... Sí. Tens una última pregunta aquí. Esta última é sobre o artigo que escreveu. Da simbologia refere que esta sempre teve o poder de... O professor diz neste artigo que a serpente sempre teve o poder de agitar a consciência humana. E eu pergunto-lhe, será que este pode ser o verdadeiro simbolismo da serpente? Pois, o agitar no fundo é o humana. despertador da mente humana. É o que se mantém em toda a simbologia, sí, não é? Sí.
na historia o mito de Adán e Eva é o despertador da consciencia humana. Na versao hindú o mesmo. Quien desperta, as serpentes son as que despertan a mente humana. Estaba asociada a mente humana. Sí, allí está. Y de facto, a serpente é un símbolo que non nos deixa indiferentes. O sea, pode haber outros que nos poden tocar máis ou tocar menos. Mas a serpente é algo que sempre nos chama poderosamente a atención. Debe haber, eso debe ser una reminiscencia o debe ser algo atávico. Y non só pelo poder que posa ter a serpente de matar, neste caso, porque tamén vemos moitos outros elementos na natureza que poden ser tan nocivos e non nos producen ese impacto, ainda que poden ser moito peores. Mas a serpente sí que nos sí que mexe a consciencia, é o agitador da consciencia. E pronto, terminamos, professor. Não sei se quer dizer alguma coisa que tenha ficado de fora. Pues sobre a serpente... A ver, quería mencionar que en Pontevedra, en Galicia, y quizás asociado con el misterio de Ofiusa, del mundo occidental, más occidental, en medio de un vale que está lleno de petroglifos por todas partes, en uno dos lugares más interesantes de arte, pues anterior al Neolítico ainda, aparece una... en un castro aparece una representación de una serpente con asas, que grande, de este tamaño más o menos, está no granito, mas está completamente perdido, que significa que ten pasado mucho tiempo. ¿Cuánto? Difícil saber. Mas o máis interesante, que casi nunca se menciona, é que a propia pedra ten forma de cabeza de serpente. O sea, vista desde un ángulo exactamente a cabeza de una serpente. Una pedra que puede ter, no sé, 10 o 15 toneladas, o sea, una pedra con un cierto tamaño. O máis. E é increíble porque será que Ofiusa estaba en toda a margen occidental do que agora é Galicia, Portugal, ou pelo menos o norte de Portugal? Porque vamos a encontrar outras representações de serpentes con asas en Portugal, mas ni moito menos ten a majestuosidade que ten o tamaño e menos que sea feito sobre unha cabeza en forma de serpente, a propia cabeza, que non está tallada, o sea, debe ser que esa forma a tiña e domina todo o vale de Campo Lameiro, que é o vale dos petroglifos. Quizás ese fose o lugar sagrado e en torno dese lugar sagrado se fixeron muchísimos lugares con todas as petroglifos, etcétera, etcétera. O sea que a serpente é un símbolo que abre moitas portas. Más bien, vamos a ficar lá e da serpente nos iremos ao crocodilo. Vamos a falar só do crocodilo. Na próxima vamos a falar só do crocodilo, sí. Vamos a procurar o que está neste capítulo, mas vamos a procurar tamén algúns elementos egipcios, etcétera, etcétera. Então o próximo podcast é sobre o crocodilo. O Kumara Makara, o sea, non nos vamos a limitar á parte que aparece no capítulo este. Eu ia sugerir a leitura de um artigo sobre o crocodilo, que era para não... Como não falámos, então vou deixar para depois. Muito bem. Ficamos com o crocodilo. Obrigada, professor. Vamos ficar por aqui. Então o próximo podcast vai ser sobre o crocodilo, o simbolismo do crocodilo. Aproveito para sugerir a leitura de 2 artigos. Um sobre o simbolismo das serpentes. O artigo do professor José Carlos e encontram-no no site da Nova Acrópole. E também há outro que é o simbolismo da árvore. Também é interessante ler, é da Nova Acrópole da Alemanha, foi traduzido e é muito interessante. Complementam este podcast, os dois. Aquí tínhamos pendentes de haber da linguagem do misterio, só se te sabe, mas pode ficar depois do crocodilo. Sí. Se o crocodilo non nos come e sobrevivemos, nos vamos á linguagem do misterio, só se te sabes. Pronto. O próximo podcast, crocodilo. Espero que façam comentários e que partilhem. Só assim é que nós conseguimos avançar na nossa caminhada e é sempre bom saber trocarmos esta troca de ideias, que é no fundo o que o professor tenta fazer aqui, é mostrar-nos outra visão sobre os símbolos e é uma partilha de ideias. Obrigada. É um encontro com a doutrina secreta. É isso. Obrigada então. Até lá. Obrigado. Fiquem bem. Muito obrigado. Obrigada, professor.